experiencia tremendamente enriquecedora, por unha parte a nivel académico, permite desenvolver as túas capacidades de oratoria, a túa capacidade de estruturar un discurso, argumentar unha idea. Por outra parte tamén é moi importante a nivel persoal, porque desenvolves o teu espírito crítico, a capacidade de defender unha idea, de non creer todo o que che din, senón chegar ás túas propias conclusións. E finalmente, non só a nivel persoal, sería algo egoísta, senón que tamén a nivel colectivo, porque o Parlamento Xove non son simplemente 3 debates, senón que é moito máis, é unha experiencia de convivencia, é coñecer a xente, intercambiar experiencias, intercambiar ideas. Entón, eu definiría como unha experiencia integral, unha experiencia de formación integral, tanto a nivel persoal, académico, colectivo, unha experiencia, como dicía, enriquecedora, non hai outra palabra. O ano pasado vin só como investigador. Este ano volveronme a preguntar e como era das únicas que xa había participado, pois, bueno, motiveime así un pouco e xa vin este ano para falar de investigadora e, bueno, a experiencia moi ben, gustoume moito. Would you call me your babe? I've been waiting hard. I wanna be the one that you're calling. Tamén pareceume, o sea, algo increíble chegar aquí, ver todo isto, despois a xente que, a ver, hai de todo, en todos lados, pero a que coñecemos nós é impresionante, gustoume moito. One that you're calling. A adrenalina de estar ali diante do xurado, do equipo contrincante, todo, que é unha pasada. Sí, Se che gusta, en ti. e a xente que non se atreva tampouco a falar moito, se o necesitan, que tamén se apunte, porque sempre fai falta xente, non só para falar, senón tamén hai moito traballo por parte dos investigadores, collendo todas as probas, e eso, que se fai falta xente que vos apuntedes, aínda que non vos guste moito falar.